No noso instituto temos un músico da banda municipal de Castrelo chamado Víctor Vázquez Fernández e creemos que se merece unha entrevista. Ola Samuel, eu estou aquí para explicar como funcionan estes instrumentos. Vamos a empezar pola caixa, e a caixa ten forma de cilindro, ten un parche de poliéster cubrido de area, por debaixo ten un parche de plástico. Tamén ten uns bordóns que fai o que cambia o sonido. Despois, esta é a caixa estándar da batería. Despois temos aquí outra caixa, que é a de que se leva nas procesións, que se chama caixa Piccolo. Son da mesma marca e do mesmo material, nada máis que en outro color, pero o que cambia é o precio. Nesta costoume 100 euros e esa costou 350. E despois pasámonos ao tradicional. Aí temos un tamboril galego que o parche é de piel de ovella, os bordóns de abaixo son do fígado da ovella, e isto é pino, e estos son cordas que sirven para afinar. E despois temos a pandeireta que ten o mesmo parche que este, co tambor, é de pino, pero este está barnizado e ese non, ten unhas berreñas que fai que sone. Bueno, pois agora pasamos á afinación. Para afinar unha caixa, como podedes ver, podemos ter dous tipos de chave. Esta chave, que é a sencilla de todas, ou unha chave que ti lle gradúas aquí canta tensión queres no parche. Entonces, cando ti lle pos a afinar a tensión que queiras, cando está esa tensión, a chave salta e para de apretar. E para afinar unha caixa tens que afinar en estrella. Primeiro este, despois este, despois este. Se é de 10 tornillos, tamén en estrella, como esta. Despois, para aguantar as caixas, hai distintas formas. Podemos coller un soporte, como ben vedes aquí que teño, que é para poñer a caixa nun concerto dunha banda. Despois temos, como vedes aí, unha correa, que esa é a que leva a xente para tocar nas procesións e nas alboradas. Tamén as caixas se usan, é a parte fundamental da batería, úsanse en bandas de música e en grupos tradicionais. Despois, aquí temos o tambor. O tambor para afinalo hai que apretarlle isto primeiro. Primeiro apretase isto, así. Despois soltamos unha, apretamos a seguinte. Soltamos unha, apretamos a seguinte. E ora, apretamos a seguinte, cando acabas, apretamos as que quedan. E ora, despois de apretar as cordas, apretamos esta roda que son os bordóns, para que sone ben. Entón, agora ponemos unha baqueta e vamos regulando. E agora vamos dándolle aquí e vades a ver como o sonido varía. Viches? Sí. Que pasou? Como dicíamos, xa escoitachedes o tambor, que varía o sonido apretando máis, como nas caixas. Despois temos aquí a pandeireta, que é tradicional, e ten unhas ferreñas que serven para que faga este sonido. Para enganchar o tambor, ten un gancho aquí, como vedes, enganchas un cinto e metes o tambor. Bueno, pois hai distintos pares de baquetas. Temos este par de baquetas, ou tamén temos aquí as escobillas, ou o triángulo. Temos baquetas, estas só son de caixa. Despois aquí hai un baqueteiro que ten baquetas de marimba. Aí atrás vemos unha partitura de caixa triángulo. Bueno, pois agora, preguntas? Víctor, poderías nos tocar a ver como soa cada un dos instrumentos? Sí, como non. A ver, esta caixa é a caixa de batería, normal. Sin bordóns,
coller a jota e agora vou a coller a pandeireta. Bueno, pues esta é a pandeireta tradicional. Como podedes comprobar, tengo aquí para enganchala. Vou interpretar unha muñeira. Pois isto era unha muñeira. Ahora vou a coller o tambor que teño aquí. Para poñer o tambor collemos un cinto normal. Aquí, o pantalón. Bueno, pois agora, como dicía, montamos o tambor, vamos a coller. Como podedes comprobar, hai un gancho, enganchámolo e vou interpretar un paso doble. Bueno, pois isto é así. E agora quería explicar unhas cousas dos bordóns, das caixas. Por favor, podesme traer a caixa? Gracias. Bueno, aí podedes ver un triángulo. Úsase moito na banda e nas escolas, pero tamén sirve para divertirse. Vedes como sona a metal. Eu teño os máis grandes, que sonan aínda máis. Despois vou enseñar este tipo de baquetas. Estas baquetas son de marimba. Vale. Aquí son baquetas de batería. Estas tamén son de batería. Estas son as cobillas. Que son para tocar jazz. Bueno, pois ahora que queredes que diga algo máis ou...